Imos xa con ese golpe importante ao narcotráfico na Pobra do Caramiñal. A policía recuperou a segunda parte do alixo que supostamente se descargara o sábado na praia de Cabío. En total son case 4.000 kilos, un dos maiores alixos no que vai de ano en Europa. Hai 3 detidos, pero a operación segue aberta. É a segunda parte do alixo que chegou á praia de Cabío a madrugada do sábado. Apareceron nas últimas horas nun soar abandonado da Pobra 85 fardos, 2.000 kilos de cocaína. Eu creo que era para peixes grandes, non para peixes pequenos. Era moita cantidade. É tanta, a policía esperaba esta descarga. En total son case 4.000 kilos de cocaína, o maior alixo no que vai de ano en Europa. A primeira metade comisaran ao pouco de chegar á terra cando perseguían un dos coches dos narcos. Levaban os fardos nun remolque que emborcou nunha curva. Eles fuxiron, pero a droga quedoulles atrás. Había unha gran cantidade de fardos. A ver, se dixeron que colleron tonelada e media, xa son moitos fardos os que ten que haber. Pararon o noso coche e nós xa vimos no chan paquetes azules, máis partes dun remolque, había un policía nacional, un do Greco que van ca cara tapada, partes de remolques tal, mandándonos parar, apagar o coche, pediron os DNIs, foto do DNI, foto a matrícula do coche por se acaso estábamos implicados. De madrugada a operación pasou desapercibida, pero coa luz do día o paso do helicóptero fixo saltar as alarmas. É o helicóptero para arriba e para baixo, puxose lá en cima da tomada, do polígono industrial, andou por aí a buscar de Dios. Non foi casualidade que a veciñanza desconfiara de 3 homes colombianos que se facían pasar por peregrinos desorientados. A policía local detívos ás aforas da vila sen documentación e unha equipaxe pouco apropiada para facer o camiño de Santiago. Levaban cada en súa mochila con roupa mollada de salitre e area nos zapatos. Mañá pasan a disposición xudicial en Muros. Sospeítase que son a tripulación do narcosubmarino que trouxe a droga ata Galicia. A operación segue aberta para dar cos implicados na loxística en terra. Na vila rumorease que hai un cuarto detido, un veciño da Pobra, pero oficialmente non está confirmado.